nomes e as voces dende 2009 tentou ser acalado polo actual goberno galego. Por todo o que vimos de indicar, por aqueles que non se sitúan fronte á censura do golpe militar e dictadura, ao contrario, lembremos o recente caso do alcalde fascista sen complexos, de Baralla, figura que iba a obviar que xa de todos conhecidos. Retirándolle toda a xuda económica ao proxecto e infraestructural daquele, diante dun clamor e unha apoiadura popular ligando como nunca anteriormente academia e pobo. Esencialmente por estes motivos e por moitos outros que poderíamos citar, a Xunta Rectora, a Xunta Rectora da Fundación Alexandre Bóveda, decidimos entregar o octavo premio a recuperación da memoria ou a recuperación da realidade, que me gusta máis a mí personalmente, no que digo así, este octavo premio de Galiza Mártir ao proxecto interuniversitario Os Nomes e as Voces, aquí representado hoxe por nós. Con todo aquilo se formou un grupo con moita xenerosidade para demostrar algo que nunca me cansaré de repetir, e é que os galegos e as galegas sí que somos capaces de entender. Somos capaces de xuntarnos, somos capaces de ter un proxecto colectivo, de traballar todos na mesma dirección e de traballar, bueno, aquilo foi algo no seu día moi discutido, moi debatido, no que participou xente da academia, das tres universidades, xente que non o é, como Dionisio Pereira, xente que estaba en outras actividades, como Andrés Domínguez Armanza, xente moi experta e con moito prestixio, moi coñecida de todos nós tamén, como Nuno Seixas, e vou citando por orden, como xente que traballara xa moito no tema e con moita profundidade, como Xulio Prada, e Emilio Gratia. Compañeros e compañeras de diferentes ámbitos e moitos outros que non están hoxe aquí e que bueno, apostaron por traballar na mesma dirección. Eu creo que iso, efectivamente, en sí mesmo xa é unha homenaxe a vontade de recuperar a memoria, neste caso sí, de todas aquelas persoas que foran maltratadas e seguían sendo maltratadas. Porque hai algo que escutamos moitas veces últimamente, que non hai nada peor para as víctimas que ademais ser convertidas en culpables. Pois, si eso ocurriu con alguén, foron coas víctimas do golpe de Estado de xullo do 36, que seguiron sendo víctimas no 37, no 38, no 39, no 40, no 41, en aquela victoria que foi victoria, pero que nunca foi paz. E o que estamos facendo os historiadores e as historiadoras, precisamente intentando, e hai que decilo así, pasar páxina. Pero para pasar páxina hai que facer o que nunca quixeron facer, que é remover o pasado. Claro que hai que remover o pasado. Hai que facer o contrario do que nos dixeron sempre, porque todo o que nos dixeron é mentira. E o que non é mentira é manipulación, e o que non é manipulación é esquecemento. E a única forma de superar a mentira, a manipulación e o esquecemento e honrar de verdade as víctimas, aqueles que sufriron, sin querer sufrir, porque estou seguro, ou pouco sabemos como foi a historia que nos estudamos, ou ninguna daquelas víctimas quixo ser víctima nunca. Nunca quixeron morrer por as súas ideas, nunca pensaron ter que sufrir todo o que sufriron por ter o Estatuto de para este país ou por conseguir a liberación social e nacional. Nunca pensaron eso, simplemente o sufrir. E todo o que faramos será pouco. E por eso, todo eso, é por lo que hoxe pois, estamos de verdade moi agradecidos por ter de recompensado, e recompensado de verdade como un premio que honra peor que ningún outro, o traballo de todos e todas nós. José María López Blázquez sobre este home, sobre Alexandre, pois decateime de que era un referente, era un camiño a seguir, naturalmente desde a distancia dos anos, desde a distancia da simulación daqueles momentos, eu sou filho de un paseado, sou primo de outro, entón a situación non é o mismo cando empezamos a facer algo, a algún recuerdo, a algún poñer unha testemunha que nos tempos pasados. Pero vamos, estas persoas que fixeron tanto en momentos tan difíciles, pois deixaron o seu rosel que é o rosel que temos que seguir, por lo menos intentado. Para a miña parte, pois nada máis, únicamente felicitarvos a todos, agradecer isto, para min non ten máis que unha gran satisfacción que penso estar aquí todos os anos. Gracias.